Como en realidade Alfonso Basterra? Como é Rosario Porto? Como son os seus caracteres e as súas personalidades? Contaremos no Plató de Galicia 112 coa presencia dun perito grafólogo que nos vai axudar a coñecer todos estes detalles. Pois este tema e moitos máis no Galicia 112, aquí na Televisión de Galicia.